A Audiencia Nacional bloquea as contas bancarias de José Luís Rodríguez Zapatero tras a súa imputación. Ordena inmobilizar €500.000, a cantidade que o expresidente do goberno recibiría dunha das empresas investigadas na trama. O xuíz tamén ordenou o bloqueo das contas das súas fillas. Galicia presume de gastronomía en Tenerife, unha das feiras máis importantes do sector en España. Polo expositor de Galicia Calidade pasaron unhas 7.000 persoas. Alfonso Rueda reivindica o poder da nosa gastronomía como reclamo turístico. Brión está de loito pola morte dunha meniña de 2 anos que quedou esquecida no coche do pai. Os veciños entréganse cunha familia golpeada pola traxedia. O pai levou outro fillo ao colexio, pero esqueceu deixar a nena na gardería. Faleceu despois de pasar horas no interior do vehículo nun día marcado polas altas temperaturas. Xa está en Vigo a Solitaire du Figaro, unha das regatas oceánicas máis prestixiosas do mundo. Os regatistas navegan en solitario, sen ningún tipo de axuda. Saíron o domingo de Bretaña e esta tarde comezaron a chegar a Vigo, onde haberá un amplo programa de actividades arredor da súa chegada. Comezamos, boas noites. A Audiencia Nacional ordena bloquear as contas de José Luís Rodríguez Zapatero e das súas fillas. A decisión tómase tras a imputación do expresidente do goberno e do rexistro dos seus despachos. O xuíz que investiga o caso Plus Ultra acordou o bloqueo de €500.000, que sería a cantidade que recibiu Zapatero dunha das empresas investigadas na trama. O caso segue ampliándose e sacudindo a política nacional. O Partido Popular cita no Senado a secretaria de Rodríguez Zapatero e tamén o exministro José Luís Escrivá, actual gobernador do Banco de España. O PSOE admite que a imputación de Zapatero caeu como unha bomba no partido, pero pechan filas co expresidente. Pues yo mantengo mi confianza en el presidente Zapatero. Espero y deseo es que esos argumentos sean suficientes para que el presidente Zapatero quede absuelto de esta cuestión. O socio de goberno está molesto co asunto, pero descarta romper la coalición. Claro que produce desazón y claro que produce enfado, pero desde luego nuestra determinación está intacta. E o resto de socios parlamentarios está á expectativa. Polo momento, ningún apoia unha moción de censura do PP. Non nos faltan ganas, nos faltan votos. Os populares si lanzan unha ofensiva no Senado, chaman a declarar a secretaria de Zapatero e tamén o exministro de Seguridade Social, José Luís Escrivá. ¿Quién le exigió que hiciese desaparecer por arte de magia la deuda de Plus Ultra? Segundo recolle o auto, Zapatero reuniuse con Escrivá para que a Seguridade Social aprazase a débeda de Plus Ultra, requisito imprescindible para acceder ao rescate do goberno. A aeroliña asegurou este xoves que está aberta a colaborar coa xustiza. O magistrado tamén pon o foco nos negocios internacionais de Zapatero. Apunta que varias compañías acudiron a él para conseguir contratos de petróleo en Venezuela, usando os seus contactos con Delcy Rodríguez. Yo tengo una gran relación con Delcy Rodríguez. Zapatero non oculta a boa sintonía coa dirixente venezolana, dixo no Senado. Agora o PP revisa esta comparecencia para ver se mentiu. Os populares non descartan volver chamar o expresidente nin tampouco as súas 2 fillas. Víctor de Aldama asegura que Zapatero utilizaba teléfonos móviles de usar e tirar como os empregados na trama Coldo. O empresario aportou esta información hoxe na Audiencia Nacional, onde declarou como investigado precisamente na trama das máscaras. Explicou que tanto o expresidente como Koldo García empregaban eses dispositivos por seguridade. Alfonso Rueda cree que o goberno de Pedro Sánchez afronta un fin de ciclo político. O presidente da Xunta acusa o Executivo de intentar gañar tempo polos casos xudiciais que afectan o seu contorno e de desatender os problemas dos españois. Esto tiene muchas consecuencias de imagen de país, de cumplimiento de la legalidad, de corrupciones que estamos viendo, pero también muy importante es que el gobierno no está gobernando en absoluto. Ahora mismo, al final, al frente del gobierno están personas y estoy seguro que ahora mismo las preocupaciones del presidente Sánchez no están en gobernar el país, están en ver cómo esquiva, cómo se tapa, cómo se libra de todos los casos judiciales que le están acosando. A independencia xudicial centrou o foro La Región que se celebra nestes momentos en Ourense, en o que participa o presidente da Audiencia Nacional. Ali está Marcos Sueiro.
Que tal, Pablo? O presidente da Audiencia Nacional, como dis, Juan Manuel Fernández Martínez, participa agora mesmo no Foro La Región nunha charla que como fondo ten a defensa do Estado de Dereito e da independencia do Poder Xudicial. Por certo que tivo tempo o magistrado de falar coa galega. O magistrado, como dicía, magistrado coruñés, non dubida en reivindicar esa independencia e aclara que o procedemento no que está investigado o expresidente do Goberno, José Luís Rodríguez Zapatero, con todas as garantías como calquera outro procedemento. Entende a repercusión pública de algúns procesos, pero recorda que todos somos iguais ante a lei. Nega a existencia de lobbies ou grupos de presión ultras en España, porque reclama, dicía, a vixencia da Constitución. Iso sí, nunha conversación, como dicía, coa Televisión de Galicia, pedía contención aos responsables públicos á hora de facer valoracións sobre decisións xudiciais. Cuando hablamos de dirigentes políticos, creo que debe haber un grado de contención, pero no es algo que solo que crea yo, ¿no? Desde las instituciones europeas se recomienda a los representantes de otros poderes ese grado de contención cuando se hacen críticas a los miembros del Poder Judicial. Máis asuntos deste xoves. A vivenda segue encarecéndose en Galicia segundo os datos dos taxadores. A Coruña é a cidade galega con metro cadrado máis caro. Séguelle Santiago, onde os prezos se dispararon máis dun 21% no último ano ata superar os 2.100 euros por metro cadrado. É a maior suba de toda Galicia. E en Vigo o incremento foi máis moderado, aínda que mercaron a vivenda xa rolda tamén os 2.000 euros por metro cadrado. E de vivenda falaron hoxe Goberno Central e Comunidades. Galicia recibirá preto de 400 millóns de euros do novo plan acordado ca Administración Central. A pesar de sair adiante, as rexións gobernadas polo Partido Popular denuncian invasión de competencias e ameazan con recorrer ante o Tribunal Supremo. O Estado financiará o 60% do plan e as comunidades autónomas o 40% restante. Prohíbese a especulación con vivenda pública e haberá unha cláusula antifraude nas adxudicacións. Este problema solo se le da respuesta desde el acuerdo, dejando a un lado las propuestas maximalistas, los planteamientos partidistas, para irnos a respuestas eficaces y en las que todos estemos de acuerdo. As comunidades gobernadas polo PP critican a falta de consenso coa que nace o plan. Denuncian invasión de competencias e medidas que consideran inconstitucionais, polo que non descartan recorrer ante o Supremo. Galicia recibirá 399 millóns de euros dun plan que a conselleira ve insuficiente e a destempo. Es un plan poco flexible, un plan que nos marca qué programas tenemos que aplicar las comunidades autónomas, qué requisitos tienen que tener los beneficiarios, que nos marca cómo tenemos que contratar y cómo tenemos que cofinanciar. O plan non estará activo ata o segundo semestre do ano. Como consecuencia, atrásanse axudas como as destinadas ao alugueiro, a construtores de vivenda pública ou a comunidades de propietarios. O Tribunal Supremo anula o rexistro único de alugueiros de curta duración en que se debían inscribir as vivendas de uso turístico. Sen este rexistro nacional, que levaba menos dun ano en vigor, este tipo de vivendas non podían operar de xeito legal nin ofertarse nas distintas plataformas. O Tribunal Supremo anúlao o entender que se superpón aos rexistros autonómicos. Os usuarios da AP9 ven de momento frustrada a súa expectativa de recuperar os cartos das peaxes durante as obras de Rande. O Supremo obrigou a Audasa a devolvelos e unha asociación pediu que se execute a sentenza do Alto Tribunal. Pero agora un xulgado de Pontevedra inadmite esa demanda e, por tanto, paraliza o proceso. Os partidos organízanse para as próximas eleccións municipais. En Ferrol, a esquerda prepara unha candidatura única. Ferrol en Común, Esquerda Unida, Movemento Sumar Galicia, Anova e Podemos concorrerán na mesma lista co obxectivo de lograr os votos suficientes para conformar un goberno de esquerdas para a cidade. O anuncio fixo o portavoz municipal de Ferrol en Común, Jorge Suárez, que foi alcalde primeiro nun bipartito co PSOE e despois en solitario. O ano pasado foi o peor canto os incendios forestais en España en décadas. Hoxe o presidente do Goberno presentou a campaña contra esta lacra. Adiántase o 1 de xuño. Sánchez anunciou o maior dispositivo de medios na historia. Cos grandes incendios do verán pasado, os peores da historia recente, aínda gravados na retina de todos, o Estado reforza os medios este ano para que eses grandes lumes non se repitan. Detrás de mí
hay mucho más que un dispositivo de medios humanos y materiales para afrontar el desafío de los incendios durante esta época que iniciamos. Hay todo un país preparado para actuar. El mayor despliegue del Estado para una campaña antiincendios es lo que estamos presentando hoy. Súmanse novos helicópteros e avións anfibios, drons de alta capacidade e, en xeral, máis sistemas avanzados de vixilancia. E dende a Administración Central pídenlle ao resto comunidades e concellos que aumenten tamén os esforzos para coordinarse. Recordamos esa campaña de finales de los años 80 del siglo XX. Todos contra el fuego, porque frente al fuego no hay ideologías, no hay límites competenciales. El fuego no distingue entre administraciones, no pregunta quién gobierna. Tamén actualizaron o índice de perigo de incendios. Aos datos do tempo sumaránse por primeira vez información sobre o estado da vexetación e do chan, que acada moitas veces temperaturas extremas durante xullo e agosto. España lidera a resposta da OTAN para disuadir a Rusia de atacar en solo europeo. O exército español desprega 1.600 efectivos e preto de 300 vehículos en Eslovaquia para facer patente a presenza militar aliada no flanco oriental da Alianza Atlántica. Tamén se despregarán en Hungría preto de 3.000 efectivos militares de 7 países. Sumaránse á operación con carros de combate, blindados, mísiles e helicópteros. Outro escenario onde crece a tensión é o Báltico, logo de varias alertas por drons preto das fronteiras con Rusia e Belarús. A OTAN reforza a vixilancia na zona e o seu secretario xeral, Mark Rutte, avisa a Putin de que calquer ataque contra un aliado terá consecuencias. María Calvo. Sí, Rutte advertiu de que a resposta da OTAN sería devastadora se Rusia atacase a calquera país aliado. A advertencia chega despois dunha semana marcada polas alertas antiaéreas nos países bálticos. En Vilna, na capital lituana, a poboación chegou a refuxiarse e os principais dirixentes políticos foron evacuados tras detectarse un dron que acabou interceptando a OTAN. En Letonia tamén saltaron as alarmas ante unha posible ameaza no seu espazo aéreo. No Báltico levan tempo reclamando máis defensa aérea e máis medios contra drons ante o aumento da presión rusa na rexión. Novo reproche dos Estados Unidos a España. O secretario de Estado norteamericano, Marco Rubio, volveu criticar o veto das bases militares de Rota e Morón durante a ofensiva en Irán. Rubio lamenta que este tipo de accións unilaterais de determinados países quítanlle sentido á OTAN. O xefe da diplomacia europea norteamericana fixo estas declaracións na véspera de reunirse cos seus homólogos na Alianza Atlántica. Tamén aproveitou para seguir metendo presión a Cuba. Rubio cualificou a Raúl Castro de fuxitivo e non quixo desvelar como conseguirán leválo aos Estados Unidos. Temos unha información de última hora. Un home faleceu ao sufrir un accidente co seu tractor no Porriño. Ocorreu na parroquia de San Salvador de Budiño, no Mosteiro. Os servizos de emerxencia tiveron que actuar para rescatar a vítima que quedou debaixo do tractor tras emborcar. Brión decreta 2 días de loito pola morte da nena de 2 anos e medio ao quedar esquecida durante horas no coche do pai. Hai unha investigación aberta para aclarar as circunstancias da traxedia que ten conmocionado o Concello coruñés. As bandeiras ondean a media asta no Concello de Brión pola morte dunha meniña de 29 meses tras quedar esquecida no coche do pai. Tamén en apoio e solidaridade coa familia, golpeada pola traxedia. Triste para todos en Brión. Brión é un pobo pequeno, todos nos conocemos e eu, se cabe, pois tamén os conozo porque teño un negocio ao par deles e, bueno, isto é unha noticia moi triste para nós. A familia está recibindo atención psicolóxica e hai unha investigación aberta para determinar que desencadeou tal desgraza. Estamos facendo que a policía investigue cales son as circunstancias, pero en todo caso queremos mandar esa mensaxe de agarimo e de proximidade, porque creo que neste momento tanto o pai como a nai deben estar e os familiares absolutamente desfeitos. O pai levou outro fillo ao colexio, pero esqueceuse de deixar a nena na gardería. Un día con elevadas temperaturas, a pequena permaneceu no interior do vehículo toda a mañá e parte da tarde. Non descubriron que seguía na furgoneta ata que chegou a nai, alertada porque non estaba na gardería. Cando recibiu atención médica, estaba en parada cardiorrespiratoria. Un mundo moi acelerado, que vai moi rápido, e temos que atender moitísimas cousas. E non sei que pasou, si é con las prisas que uno anda ou que. Non conocía ao pai, pero
non me fai falta conocelo para desde aquí mandarlle un abrazo moi fuerte. Pena, empatía e solidaridade que os veciños poderán mostrar no minuto de silencio convocado este venres a mediodía ás portas do Concello. Un xurado popular declarou culpable esta tarde de asasinato o home acusado de matar o seu pai en Muros en 2023. O mozo admitira os feitos durante o xuízo, pero a súa defensa alegaba que o fixera en lexítima defensa e baixo a influencia das drogas. O xurado non aceptou esta versión e deu por boa a tese da acusación que pide pro parricida 25 anos de cadea. El jurado, por unanimidad de sus componentes, debe declarar al acusado Antonio Mayo Pes culpable dun delito de asesinato. Antonio Mayo encaixaba impasible un veredicto que podería leválo a pasar 23 anos na cadea, como pide a Fiscalía, ou os 25 que reclama a acusación particular. Os feitos remontanse a abril de 2023, cando unha discusión co pai na vivenda familiar en Esteiro rematou coa morte do proxenitor tras recibir varios golpes na cabeza cun machado, que o acusado tirou despois fronte ao porto de Muros. Durante o xuízo, el mesmo admitiu os feitos, pero con dous matices: que o pai fora o primeiro en agredilo cun coitelo e que ele estaba baixo os efectos dos ansiolíticos. Non me acuerdo moi ben porque estaba colocado e pues acabé peleándome con él e, bueno, acabé con él. Pero durante o xuízo os peritos demostraron que non houbera forcexeo previo e que nin as drogas nin a intelixencia límite que argumentaba o seu abogado lle impedían discernir o que facía. Tampouco axudaron os vídeos con ton ameazante e pistola en man que colgou nas redes antes do crime. Ademais do veredicto de culpabilidade, o xurado oponse a unha eventual revisión da pena ou a concesión dun indulto. A Garda Civil detivo o home que onte tentara coitelar a súa exparella nas Neves tras romper a pulseira antimaltrato. Alejandro Álvarez. Sí, Pablo, pois este home foi detido cando intentaba achegarse por segunda vez en poucas horas á vivenda das súas parellas. Lembremos sobre a que tiña unha orde de afastamento. Afortunadamente, esta muller non estaba ali porque xa estaba baixo custodia da Garda Civil, sí que provocou algúns danos no inmoble e tamén en 2 coches propiedade da familia. O presunto agresor, de 53 anos, foi detido por varios delitos: quebrantamento de condena no ámbito da violencia de xénero, tamén doble tentativa de homicidio e tamén por un delito de danos. Este home saíra hai 8 días de prisión, onde estivo cumprindo condena por outra agresión á súa exparella. A corporación chinesa CRBC faise co 100% do Grupo Puentes. Xa era propietaria desde hai 6 anos do 66% da empresa galega con sede en Oroso. E agora mercou o 33% que aínda retiña a familia Otero. A operación xa foi comunicada á Comisión Nacional dos Mercados e a Competencia para a súa autorización, pero non transcendeu o importe da compra dese paquete de accións. Ano a ano, e van 11 edicións, a divulgación científica nos bares que fai o festival Pint of Science gaña adeptos. Santiago foi unha das cidades galegas que se sumou desde o primeiro ano e os voluntarios que organizaron fan un balance máis que positivo, con récord de investigadores participantes e de público. O Instituto de Materiais da Universidade de Santiago é un dos 19 patrocinadores do Festival Pint of Science, nunha cidade que participa desde o principio no evento internacional e desta volta bateu o seu récord de público. Este ano foi mellor que os anos pasados. Gañou máis público. 150 persoas, moi participativas. Investigador do IMATUS, Manuel coordinou o equipo de voluntarios que conseguiu as charlas e actividades nos 3 días de divulgación científica en 2 bares composteláns. Dá dores de cabeza, pero tamén dá alegrías, porque despois, cando ves no evento que sae todo isto ben, toda a xente participa. Tiveron maxia, grabación dun podcast en directo e 13 investigadores falando de medicina, inteligencia artificial, meteoritos, nanotecnoloxía e ciencias sociais. Ciencia pura e dura, con tamén algunhas cousas como tipo de relacións non monógamas, que pensaba a xente sobre isto. A variedade foi a novidade deste ano, pero xa están matinando como innovar na vindeira edición. As actividades lúdicas, aumentalas máis. Voluntarios como eles farán posible que a ciencia volva a tomar os bares de Santiago en 2027, daqui nun ano. Galicia e as Canarias alíanse para promocionar as súas gastronomías como reclamo turístico. Ana Carpintero.
É a primeira vez que o Salón Gastronómico de Canarias elixe un destino convidado e Galicia, que participa cun expositor con 25 produtos co selo Galicia Calidade. Na clausura da feira, pola que pasaron estes días 7.000 persoas, o presidente da Xunta destacou a importancia de exhibir neste referente turístico que son as Illas Canarias o noso patrimonio gastronómico a poucos meses do Xacobeo 2027. A proposta de Galicia Calidade é coñecernos a través do Padal cos produtos de máis zona, pero tamén cos menos coñecidos polo mercado canario. Queixos, a xente sorpréndese pois con un xamón galego, co porco celta, coas conservas. Unha das estrelas da feira, os viños de todas as nosas denominacións de orixe. Que Godello están empezando a destacalo, pero ahora o Mencía sí que nos sorprende que están buscando, é o barrica máis, é dicir, Mencías barricas, sí que quizá das máis botellas que demos a probar. Alfonso Rueda reivindica a identidade atlántica que une Canarias e Galicia como reclamo para un turismo que busca cada vez máis destinos de calidade. Sin obsesionarnos en el número, pero pensando especialmente en la calidad, en la Galicia Calidade que tenemos aquí detrás. Y sabemos que la calidad, además de ser un bonito eslogan, hay que demostrarla para que los visitantes se la crean, la practiquen y la difundan. Nesta visita a Tenerife, o presidente da Xunta reunise tamén coa colectividade galega que vive na illa. Filipe VI entregoulle no Canadá o Premio Internacional de Poesía Joan Margarit á escritora Margaret Atwood, autora del Cuento de la Criada. O rei agradeceulle que nos ensinara a ler mellor, a ler o noso tempo, as nosas sociedades e a nos mesmos. Antes da cerimonia celebrada na antiga capela da Universidade Vitoria de Toronto, o monarca e a poeta compartiron paseo. Filipe VI destacou o respecto á natureza e a apertura ao diálogo de carácter canadiano, que el mesmo puido coñecer cando viviu en Ontario entre os 16 e os 17 anos. E así agardaban os máis de 200 futuros mandos da Garda Civil que se ían fotografar ca raíña Leticia. Foi durante a visita real á Academia de Oficiais do Corpo, na localidade madrileña de Aranxuez. Dona Leticia puido coñecer algunhas das prácticas que realizan ali, como o desenvolvemento das capacidades de liderado nun simulacro de atentado terrorista. A raíña tamén se interesou polas expectativas de futuro destes alumnos, os que xa lles agradeceu o seu labor. A Solitaire du Figaro xa está en Vigo, é unha das regatas de mar aberto máis prestixiosas do mundo. É un auténtico reto porque, como di o seu nome, os regatistas navegan en solitario. A proba recala en Vigo por segundo ano e a cidade preparou un amplo programa de actividades para recibila. Patricia Vilar. Sí, tras 4 días de navegación, as 41 embarcacións que participan en la Solitaire do Figaro están xa en Vigo. Partiron o domingo da Bretaña e hoxe a primeira hora da tarde comezaban a chegar a esta dársena de Porto Cultura. Aquí van facer unha escala de 4 días e tendo en conta que é unha das regatas de vela oceánica máis prestixiosas do panorama internacional, preparouse un programa de actividades pensado non só para os afeccionados ao mar, senón tamén para o público en xeral. O epicentro do evento será aquí nesta zona e haberá actividades culturais e de divulgación da vida náutica, pero tamén haberá gastronomía e música. E hoxe chegou ás tendas a colección de roupa de Bad Bunny para Zara e a xulgar polas vendas con grande éxito. Moitos dos produtos xa se esgotaran online. Entre as pezas máis cotizadas, as gorras cas iniciais de Benito Antonio bordadas. Aínda non abrira a tenda e xa había ringleiras de persoas esperando para coñecer a colección de Benito Antonio para Zara. Él es maravilloso, Benito es maravilloso, entonces hay que llevarse algo de Benito. Roupa de estilo urbano e de clara influencia latina. Bermudas, camisas de cadros, camisetas de todas as cores e incluso algunha peza de xastrería completan a colección. Aínda que o máis demandado semellan ser as gorras como esta, co B e o A, de Benito Antonio. Sí, viñamos a buscar a gorra, pero non había, non queda. Una gorra, la gorra amarilla está en la colección y nada, está agotada. Pezas de moda que son tamén pezas de coleccionista para os seguidores do artista portorriqueño. Es que es su estilo, es su esencia.
e ele está maravilloso. A posta á venda da colección coincide coa presenza de Bad Bunny en España, onde vai iniciar unha xira de concertos. A histórica Ponte Nova de París, que malia o seu nome é a máis antiga da cidade, amenceu hoxe convertida nunha enorme caverna, 120 metros de longo e 18 de altura. É un proxecto do artista francés JR que quere ofrecer unha experiencia inmersiva e tamén facer unha homenaxe a Cristo e Jean-Claude, que facían este tipo de intervencións e que xa no ano 85 envolveron esa mesma ponte. Por certo, que a parte sonora do proxecto corre a cargo de Thomas Bangalter, de Daft Punk. Con París marchamos. Ata mañá.